a ver que cae. Bueno, pois nós hoxe imos comezar aquí neste sofá do show. E imos comezar neste sofá no show saudando as nosas comunicadoras en redes sociais, vou chamar así, porque eso de Instagramer, TikToker, influencers e tal, a verdade que creo que non vos define exactamente, porque vos dedicades precisamente a isto, a contar todas as cousas, a facer predicións, como nos fallou aquí. Sempre fallei, sempre, xa é tradición. Esa era Lucía. Ben, pois xa estamos no sillón para falar de moitas cousas que teñen que ver coa actualidade tamén do Celta e tamén do Deportivo, e incluso teremos tempo para falar tamén da viaxe a Stuttgart. Lucía, que tal te ves aí? Que tal? Moi ben, moi ben. Como estás? Benvido outra vez. Bueno, moitas grazas, encantada de estar aquí. Ca camiseta do Depor. Sí, do líder de segunda Do líder de división. Non vou dicilo moi alto, porque... Pero tamén todos os astros se aliñaron. Sí, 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 a verdade é que de momento non están saindo as cousas, sí. Bueno, pois vou saudar tamén a Carla, que faltaba nesta mesa. Que tal, Carla, como estás? Moi contenta de estar aquí. A mí dame bastante vergoña verme aí. A mí tamén, A verte nos vídeos. Sí, sí, sí. A mí tampouco me gusta moito verme. A mí soa, pero a xente que non nos enseñe mellor. Ah, verdade. Bueno, Carla tamén veu coa súa camiseta, ademais trae a preciosa. camiseta coa que estamos de viaxe por Europa. Aí está, unha camiseta. Dixen eu que lle faltaba o parche, non? Tiña eu que poñer. Ainda non se pode poñer os No, parches. a esta sí, pero fui eu por outro día a primeira equipación e non me deixaron porque non saben ainda se van xogar con eso. Despois vas sentar conmigo na mesa cando falemos do partido, pero como estás? Como estás? Bueno, Regulín? esta semana regulín, a verdade é que o de hoxe foi un palo, entonces a ver para a semana que pasa, pero tamén é unha semana bastante difícil. Dicía eu oín que dende o 24 de maio. Sí, pero esas cousas esas non se deben de traer. mellor non se deben de traer. No. Pero bueno, a ver se así esconxuramos un pouco o tema.